que foi o primeiro que começou. Pois aí que ten lá todos, Guillermo tamén, Mercedes tamén, e ten os tres aí que... Pois enfriou, non sei. Eu vou-me ben catarro tamén, ou teño frío hoxe. Porque frío hoxe non vai. Eu quería me vacunar. Tamén, quería mañá pedir ver se me... Pero, se me ven o catarro, eu non posso. Non ci piden papel, Non ci pideu o papeliño de... o papelino de... Sí. Pero de que? Ah, a tarjetiña. Non, Pides a tarjetiña de onde che apunta. da vacuna. Onde che apunta. A tarjetiña de sempre. Sí, pero non a da Seguridade Social. Ai, bueno, xa. Non che pide. Ti podes ser cliente de Do outro sitio a ir ali. Pasa ali a vacuna antigua, non hai. Crees que vale a pena vacunarse? Vale, ó. Sí. A mí valeume. A mí nunca me fixo mal. Non, Non quero decilos con e tal. Bueno, nunca me fixo mal. Desde que me vacuno, desde que tuve aquela gripe mala. Non me volveu así un catarriño, pero... Pois terei que ir eu tamén, que Ah, pois ti debias de ir, cando sabes. teño unha edad xa. Non é edad, pola edad nunca, a edad é de 65 por rico. Bueno, vouche para eles. ou se non tes traballar con tal, ou tes problemas de... Eu sí. Bueno, podes ter problemas de... Bueno, de asma ou deso non, eso non, pero eu traballo en moitos sitios de... Bueno, traballo con moita Con moita xente. xente, eso sí. Eu por non tiña máis catarro de mozo que agora. Antes sí. Tío que tiñas eran unhas gripes tremendas. Sí. Sí, Me acordo eu ben. Pero de cara, claro, tiña que andar igual. Eso é a semente dun tomate. Sí. Dun tomate grande, que é un tomate dunha raza especial. Se leva desas ligadas. E dentro no torno do... Non abres que se Non, este ano hai poucas. Pero para nós sabemos ter bastantes. Pois temos todas as da lá de... Pero son moi pequeniñas. Xa as apañamos. As de lá, Xa son españolas. as de lá apañámoslos porque eles roían as ardillas. Home, acabámonos con elas. Un animal tan bonito. Había que matalas todas. Por comer as castañas. Home,